Boa noite a todos e a todas as presentes. Damos inicio a esta sesión plenaria ordinaria, a cal llevamos a tratar de incluir un punto por urxencia, unha documentación que se lles achegou aos grupos da oposición e tamén do propio goberno durante a tarde de onte, vinculada a un proxecto de renovación do céspede. Votamos as actas antes. Aprobamos as actas anteriores, que son do 20 de xaneiro e do 18 de febreiro, e antes de pasar aos puntos de control, ben, facemos a dación de conta dos decretos de Alcaldía e Presidencia do 1 ao 183/2026 e prosigo co que viña comentando, que era ese punto referido á renovación do céspede artificial do campo de fútbol do San Martiño, no Outeiro, na Silva. Aí había un proxecto inicial consistente basicamente en iluminación, en gradas, en cantina e en vestiarios, que fora o que se nos pedira por parte do clube. No seu día, pois, facendo acta de recepción e incluso previamente, observáronse unha serie de deficiencias estruturais que facían que para nós o máis lóxico pois sexa tamén mellorar esas cuestións, e un pouco como produto diso ven este proxecto que suma máis de 409.000 euros en total, contando o IBE, e que consiste pois nun desmonte, nunha compactación, nun cambio do eixo para que aproveite mellor o terreo. O que se vai facer é poñerlle 15 centímetros de pedra, 20 centímetros de zaborra para que nos entendamos, 2 centímetros dunha lámina impermeable, 1 centímetro de base elástica e despois o propio céspede artificial, unha soleira de hormigón que achegue todo ese terreo de xogo dun modo lineal até a zona das cantinas, ata a zona das gradas, e ademais que se reparen, que se rehabiliten, mellor dito, se repoñan os distintos elementos que ten a instalación a nivel de terreo de xogo, dígase bandeiríns, dígase barandilla, dígase porterías, banquillos, rede de recolle balóns, instalarase tamén un marcador electrónico que se poderá controlar dende unha consola, renovarase a drenaxe, renovarase o rego, que aparte de que estaba en desuso, pois o campo, como ben estou comentando, cambia de natureza, pasa dun campo de erva natural a un campo de erva artificial, e lóxicamente tamén se fai un despexe que vai a levar consigo a retirada de parte da arboreda que hai arredor do propio terreo de xogo. Sen máis, antes de proceder ao debate, de ser o caso, deste punto, habería que votar a urxencia do mesmo. Votos a favor? 12. Abstencións e votos en contra non hai. Polo tanto, metémolo dentro da orde do día do pleno e teñen a palabra para decir o que consideren. Boa tarde a todas e a todos. Sobre este proxecto, o que comentamos xa en máis ocasións, que sí que nos tería gustado poder ter algo máis de tempo para poder velo. Nós tamén apoiamos que haxa infraestructuras deportivas de calidade no Concello. Simplemente, xa que non entrou a Comisión Informativa, queríamos preguntar quenes van a ser os usuarios deste campo, un pouquiño a dúda que nos quedou, que queríamos comentar. Ben, primeira cuestión, non se habitúen sempre a traer as cousas e aprobalas pola urxencia para incluílas no pleno. Espero que poucas veces máis se fagan. E despois hai unha cuestión, eu xa non me aclaro con tanto fútbol e tantos cartos. Había unha subvención da Diputación nominativa para ese campo de fútbol. E agora venen con estes 400.000 euros, eu xa non sei se é do mesmo proxecto ou é outro proxecto, ou que pasa, porque que eu sepa, o outro proxecto eran case 800.000 euros en total que se iban a gastar nese campo de fútbol. Agora son 400 e pico. Gostaríamos saber se se solapan os proxectos, son dos proxectos distintos ou é o mesmo. E despois hai outra cuestión, que supoño que non me poderá responder agora, pero gostaríamos saberlo. Cantos cartos se levan gastados en fútbol, ou invertidos, como se queira chamar,
no ano 25 e cantos se van prever gastar no ano 26. E tamén cantos cartos se investiron noutros deportes no ano 25 e cantos cartos se prevén invertir noutros deportes no ano 26. Ben, a ambos, a min tamén me hubiera gustado ter máis tempo. Teñen que desculpar, este proxecto chegou pola sede electrónica, se non me equivoco, na noite do luns para o martes, a partir de aí ainda houve que proceder lóxicamente a unha revisión para ver que estaba ben habilitado de cara a cubrir esas necesidades e debido a iso pois solicitámoslles que deste caso non que nos autorizaran, pero sí que tiveran a consideración de entender que o tiñamos que traer. Non vai ser algo habitual, evidentemente nós tratamos de facelo de outra maneira. Despois, que usuarios vais ter? Pois usuarios de todo o concello. Aí hai unha instalación que está orientada ao equipo de fútbol do San Martiño do Rodís. Pero iso non implica que non deba cubrir tamén as necesidades de outros usuarios do concello. Por qué? Porque, basicamente, nin é o primeiro campo de erva artificial que se vai facer por parte do Concello de Cerceda, nin tampouco podemos deixar de entender a gran necesidade que hai de ter instalacións tamén de campos de erva artificial. No seu día falouse aquí dun proxecto que se aprobou, que era o do Rodís, que era un campo de erva natural, porque así o pedira o clube naquel caso. Pero nós agora mesmo temos moitas tardes entrenando de 8 a 9 equipos diferentes nas instalacións do campo de erva artificial do Roxo, o que máis alá do mantemento tamén supón un reto a nivel operativo moi importante. Entón, o que tratamos é de darlle unha resolución a esa cuestión. E, ademais, hai que cuidar dos campos de erva natural, que, lóxicamente, canto máis se descarguen, máis cuidados van a estar, que esas sempre presentan moitísimas dificultades e, sobre todo, nun inverno como o que acabamos de vivir, que foi un inverno cunha meteoroloxía moi adversa, que incluso en estadios de gran nivel e de fútbol profesional acarreou as súas problemáticas. E entón, xa digo, en principio é un campo municipal e habilitarase para aqueles equipos que o necesiten ao longo das distintas tempadas. E con respecto ao que di o Bloque Nacionalista Galego, é outro proxecto totalmente distinto. Eu especifiquei no ben, nun principio, había un proxecto inicial, efectivamente, financiado pola Deputación Provincial da Coruña, que viña a resolver o que se nos solicitaba no seu día desde o club, que ademais era unha demanda a que se tardou moito en dar resposta, da cal se viña falando dende facía moitos anos, que houberon as gradas nese campo de fútbol, que houberon a cantina, que houbera uns vestiarios, que houbera unha iluminación mellor. Iso é o que se está cumplindo, pero o que non podemos é ter iso, esa carrocería, é que o motor este no desuso que estaba nestes momentos. Nós temos que habilitalo da mellor maneira posible, non podemos ter unhas gradas coa capacidade que teñen, poderíame corrixir Óscar Golán, pero se non me equivoco, son para 160 persoas, e despois ter un campo que non dea resposta ás expectativas que todo ese conglomerado xera. Por lo tanto, son proxectos totalmente distintos. Neste caso, enfócase fundamentalmente á parte do campo, esa parte onde se vai instalar o céspede artificial, que antes expliquei, e a parte tamén desa soleira de formigón que conecta coas instalacións. Despois, é difícil especificarlle, así ao bote pronto, ese dato que vostede pide. E o que lle podo decir é que no campo de fútbol do Rodís había un proxecto de 184.000 euros, no do San Martiño inicial 496.000 euros, estaríamos falando de 680, o anexo do Roxo, que é unha necesidade que ademais dá resposta a probablemente o que é a instalación, ou probablemente non, segurísimo, máis importante a nivel futbolístico do noso concello, 296.000 euros, estaríamos xa falando do orde de 976.000, e isto incorpora outros 400 e pico mil a esa suma de investimento. Non yo estou desgranando por anos, senón por realidade efectiva. Estamos falando aproximadamente de 1.400.000 euros. Pero isto hai que entendelo dun modo moi claro e que xa nós temos dito en moitas ocasións, que é o feito de que para nós este era o mandato de impulsar os investimentos nos campos de fútbol. A partir de aí, o que haberá que habilitar é mantemento, e a partir de aí, o que haberá que ter tamén é o desexo, as ganas de que estén habilitados do modo máis digno posible. Nós vamos a deixar unhas instalacións como é o debido. Despois, obviamente, haberá que enfocarse no mantemento. Despois non nos equivoquemos. Eu non teño o dato agora mesmo dos usuarios que practican fútbol no noso concello, pero son moitísimos. E noutras épocas tamén o digo, e digo
cheo de razón e cheo de determinación, pois tamén se fixo un investimento moi importante no fútbol. Probablemente non redundaba tanto no interese das veciñas e dos veciños que, como a nós, queren practicar ese deporte. Pero nós, a nivel de actividades deportivas, incluso as propias que ofrece o Concello, creo que vimos facendo unha aposta moi importante. Pero todo iso chegará tamén, se a xente ten a confianza en nós. Quero dicir, a nosa visión é a longo prazo. E o que se fixo durante este mandato é unha visión a longo prazo para ter habilitadas as instalacións deportivas vinculadas ao fútbol na primeira metade do século XXI. E que a partir de aí, que o que haxa que facer, que sexa fundamentalmente mantemento. De aí a nosa perspectiva. Seguramente, se nós fósemos cortoplacistas, se pensáramos dende un prisma absolutamente demoscópico, non nos houbéramos enfocado en facer tanto nalgo determinado durante 4 anos. Pero a nosa perspectiva é unha perspectiva a longo prazo, de ter un proxecto que ao final pois, pense máis alá do que son os anos que temos agora por diante e a inmediatez. E aí vai enfocado, en que a Silva teña tamén unhas instalacións á súa altura. E tamén decir algo, neste caso de perfil sociolóxico. A todo o mundo lle gusta xogar nas súas zonas. E lle gusta xogar dignamente nas súas zonas. Se non fose así, as instalacións do Roxo, con outro arrimo dun carpo de erva artificial en calquera parroquia do Concello, serían suficientes para dar cabida. Pero aí tamén é unha cuestión sociolóxica á cal nós tratamos de dar resposta. Non sei se queren comentar algo. Ben, simplemente tomamos nota da solución do céspede artificial para ter en conta a adversidade do clima e sobre todo estes invernos como que tivemos. Apoiámolo, sí que pediríamos que xa se fose de alguna forma facendo a planificación do gasto de mantemento que vai supoñer unha infraestructura como esta, que se vai tendo en conta no sentido de poder facerlle frente. Imos apoiar a proposta, o sea que votaremos a favor. Ben, faltoulle por responder cantos cartos se gastaron noutros deportes no ano 25 e cantos se prevén gastar no ano 26. Está no seu dereito contestar ou non. En todo caso, unha outra pregunta que esta penso que é moi sinxela para vostede. O terreo do campo de fútbol da Silva a quen pertence? Ao Concello ou ao Club de San Martiño? E despois, mire, falando de perfiles sociolóxicos, eu xa fai moito tempo lle pedín nun rogo, nun pleno, como que estamos celebrando hoxe, unha canastra ou dúas aí no campo da feira para que os rapaces xogasen. Non lle pedín ningún campo de baloncesto ni nada polo estilo. E pedínllo non para ir xogar eu, que teño xogado e gustábame no seu tempo, senón para que xogasen os rapaces, porque así me tiñan trasladado algúns rapaces e algúns pais. Entón, falando de socioloxía, vostede trae este pleno un gasto en fútbol de 1,5 millón de euros, cando BNG unha vez lle pediu unha ou dúas canastras no campo da feira para que xogasen os rapaces, e xa debe facer un par de anos que lles pedín, e non están contempladas por ningún sitio, nin sequer no proxecto este ambicioso que se quere facer no campo da feira de Cerceda. Ben, con respecto ao mantemento, que pregunta o Partido Popular, o mantemento nos campos de erva artificial sempre está dentro do marco do contrato menor de servizos por debaixo dos 15.000 euros ano, grosso modo, pero sempre está por debaixo dos 15.000 euros ano, incluso moitas veces do campo de erva natural, cando hai unha boa disposición previa a que así sexa. Despois, con respecto ao que se gasta noutros deportes, que pregunta o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, noutros deportes, home, se o voto pronto non lle podo dicir, esa sería seguramente unha pregunta máis apropiada cando tiñamos aquí os datos do orzamento, pero sí, se inviste noutros deportes. Agora, había este matiz de cal é o deporte rei e cal é o rei dos deportes. O rei dos deportes, a nivel de seguimento, en España, non vou entrar en se me gusta máis a min ou me gusta menos, é o fútbol. E aquí tamén hai unha tradición futbolística importante que ven de moi atrás. E, desde logo, eu que traio ao pleno é un gasto de 409.000 euros, non de 1,5 millón. Eu especifiquei 1,5 millón o prato del, porque non temos complexos á hora de facelo, porque defendemos o que facemos e xa lle expliquei esa visión a largo plazo na cal nos enfocamos para facer isto.
Por iso eu, moito máis do dato que teño aquí, yo digo sin ningún tipo de complexo. Por qué? Porque a parte da xestión que se fai dende aquí tamén e defendemos cales son as causas que nos levan a facer todo eso. Despois, o terreo sí pertence ao Concello. Había un terreo preexistente, aproximadamente de 9.000 metros cuadrados, engadiuselle un de 2.581 fai unha serie de anos, previo pago por parte do Concello de Cerceda para que se poideran ampliar esas instalacións. De feito, foron dos trámites que enredara no seu día non poder iniciar esta obra previamente. E despois, con respecto ao da canasta, eu creo que había un enfoque, poderíame corrixir a Óscar Golán, de facelo, efectivamente de facelo. Nós temos agora un orzamento xa entrando en vigor, polo tanto, a partir da hora pódese dispoñer crédito para esas cuestións, pero xa lle digo, a canasta, na filosofía, na cal se enmarca a obra que se está facendo no campo da feira, con esa explanación, con esa eliminación de barreiras arquitectónicas, con esa búsqueda de caixa espacio aproveitable para os eventos, vai totalmente en contra dese principio. Polo tanto, terá que ser noutras ubicacións. Se ben é certo que canastras ao longo do Concello, se falamos do deporte, haberainas. Outra cousa é esa cuestión lúdica e social de que haxa unha canasta ubicada nun lugar, nunha plaza determinada, a nivel social, que poida ser debatible, que poida ser favorable e incluso contemplable pola nosa parte. Pero se falamos do deporte propiamente dito, hai, igual que hai instalacións e campos de fútbol, o cal non quita que se poida xogar ca pelota tamén na plaza cando se considere ao fútbol ou incluso facer un rebumbio. Nada máis que engadir pola nosa parte ao respecto desta cuestión. Procedemos, polo tanto, á votación do punto. Votos a favor, 12. Abstencións e votos en contra non temos. Pasamos agora á parte de rogos e preguntas. Ben, o primeiro rogo, vimos xa as noticias en prensa sobre o apoio aos autónomos, transposición da directiva, polo que ímolo retirar. Seguiremos coas preguntas. A primeira delas é relativa ao proxecto de placas térmicas e fotovoltaicas no Aquapark. Vimos a adxudicación recente por máis de 836.000 euros máis IBE. O señor alcalde dixo que o proxecto é viable porque o pagan Sogama e a transición xusta, non o paga o Concello. O certo é que a obra vai salir do IRPF que aportamos os contribuintes, polo que seguimos cuestionando a viabilidade, especialmente cando se trata da primeira instalación en Galicia, despois de unha fallida xa por 700.000 euros aquí no Concello. Consideramos que a asistencia de Sogama en Cerceda podería repercutir maiores beneficios para a veciñanza que este tipo de proxectos, pero é unha decisión súa. As preguntas de hoxe son as seguintes. Respecto ao prazo de execución, aparece 130 días ou 150, según se lea no contrato. A pregunta é se se espera aprobar a instalación durante este 2026. E a segunda pregunta é se a instalación dá un rendemento por debaixo do que figura no proxecto, que posibilidades existen para o Concello? Ben, e con respecto ao que o proxecto sexa viable, o que eu dixen no seu día ante unha pregunta sobre este tema fai 4 meses, se non me equivoco, era que o cálculo que facían vostedes, no cal incluían o gasto eléctrico que o Concello tiña no parque acuático, que era un dato que nós mesmos ofrecíamos, e metían a inversión deste 1.200.000 euros, os anos que tardábamos en recuperar o diñeiro como Concello. Eu dicía, a aportación do Concello é cero, polo tanto, o cálculo económico era erróneo, causaba aforro. Vale? Entonces, esa era a conta que vostedes votaban e de aí viña este comentario que sigue sendo igual de vixente que naquel momento. Despois, eu creo que o Partido Popular da Cerceda e os seus membros deben ser os únicos en toda a Cerceda que creen a día de hoxe, despois de 4 anos falando desta obra, que apaga a Sogama. Eu non sei onde se pudo falar tal cousa, cando sempre se falou que era unha obra do Ministerio de Transición Ecolóxica financiada por fondos de transición xusta. O que se dixo no seu día que esa obra dalou atrás de 700.000 euros que a pagar a Sogama. Pero esta obra en concreto de 1.200.000 euros ven financiada ao 100% por fondos de transición xusta do Ministerio de Transición Ecolóxica.
Iso eu creo que, ademais, que moitas persoas que nos están escoitando que o saben, e vostedes en moita máis condición o teñen que saber. Despois, que vai sair do IRPF que aportamos os contribuintes, home. A ver, esa é unha competencia da Facenda a nivel estatal, recoller o IRPF, pero os fondos que hai a nivel europeo proceden de moitas máis bases, non só do IRPF, pero en todo caso, non sei que pinta o IRPF no medio deste rogo. É o Estado quen evalúa dar ou non ese diñeiro. En todo caso, é o Estado quen nun contexto de moitísimos proxectos que se enviaron e tamén proxectos a fondos europeos que se teñen pasado por parte do Concello de Cerceda, evaluou que este era un proxecto favorable. Non o decidiu o Concello. O Concello foi unha das propostas que mandou. E así se valorou en base aos obxectivos europeos de reducción de emisión de CO2, de aforro, e de todas esas cuestións vinculadas á Axenda 2030. Se non lo deron a nós e non aos outros, incluso se nos deron a nós esta e non outras moitas propostas que temos feito a abrigos de fondos europeos, insisto, non teremos que pedir disculpas por unha financiación que nos ven ao 100%. E despois, claro, Sogama sí que financia moitas cousas, máis de 1 millón de euros ao ano entre impostos e entre o convenio, para moitas cousas do eido medioambiental, do eido de investimentos, do eido de servicios, pero en ningún caso se dixo nunca por parte nosa que isto se financiara por parte do Sogama, estou ademais absolutamente convencido que non saliu en ningún medio. Espérase aprobar a instalación durante 2026? Eu creo que sí. Eu, polo menos, vou meter na auga, xo anticipo. Se a instalación dá un rendemento por debaixo do que figura no proxecto, que posibilidades existen? Home, se se producira ese dramático resultado que nós de plano negamos, pois seguiríamos pagando máis pola luz, como hasta ahora, e a xente, cando se metera na auga, seguiría estando un pouco máis fría. Quero dicir, serían as consecuencias, pero non nos poñamos xa nese escenario. Lóxicamente, nós impulsamos os proxectos coa mellor das dedicacións. E, desde logo, pois, a financiación ven do Fondo de Transición Xusta. Iso é algo moi básico e moi evidente, así que nese sentido teño que puntualizarlo. Sobre a comisión de deslinde entre Cerceda e Carral, aprobada en xaneiro do 2026 o seu nomeamento, pode explicar o avance dos traballos e cando se prevé a aprobación en pleno? Vamos a ver, nesas conversas podeme corrixir o secretario se non é así. Creo que con a Administración Local da Xunta de Galicia dixeronlle fai pouco que hai que incluir tamén o Concello de Culleredo. É unha información que nos chegou agora, polo tanto eu xa tive unha conversación, neste caso, co Goberno de Culleredo, para que leve un comité de deslinde tamén a pleno. Nós non o comprendemos, fundamentalmente porque ali onde está neste momento articulada a fronteira, en nada lle afecta ao Concello de Culleredo, pero eles, que son quen supervisan neste caso o trámite, así o instan e, desde logo, pois, nós estamos facendo seguimento a esa cuestión, incluso, de algún modo, prestándolle un certo asesoramento ao Concello de Culleredo, dada pois, a experiencia que temos nós tamén en cuestións vinculadas aos deslindes. Sobre o suministro de auga á urbanización Oxalo, hai datos que apuntan a unha elevada cantidade de alegacións ao proxecto da hidroeléctrica reversible. Se finalmente o proxecto se cancela ou se demora no tempo, pode explicar cal sería a solución alternativa para o suministro de auga á urbanización Oxalo? Bueno, unha vez máis estamos ubicando nunha hipótesis de fracaso. Quero dicir, calquera obra que faga o Concello, se finalmente non se fai ou se fai mal, seguimos na situación preexistente. Tanto co que antes falábamos das placas, como co que agora falamos do abastecemento da central hidroeléctrica ao Xalo. Alternativas, mire, o Concello abriu un escenario de abastecemento de auga a unha urbanización privada. O Concello de Cerceda, con este goberno, foi o primeiro que puxo en riba da mesa unha solución durante décadas a ese problema. Unha solución estructural, que é aproveitar ese proxecto da central hidroeléctrica para darlle resolución ao problema da auga e, ademais, dese modo, dotar de servicios á futura urbanización, o cal vai causar tamén un aforro e un alixeiramento á hora de afrontar as cargas para regularizar todo. Desde aquí se fixo. Se finalmente non sal, pois de momento unha alternativa para levar auga a unha urbanización privada non hai, pero no caso de que sexa así,
esperaremos tamén propostas que se nos fagan, ou, oye, pódese tamén meter na roda a Xunta de Galicia e ver se ten algo que decir ao respecto. De momento non o tuvo. E conversa sobre isto xa houbera. Nós aproveitamos que había un proxecto industrial que non depende exclusivamente de nós, que é un acto reglado que se autorizará ou non moito por enriba da vontade do Concello, non depende de nós en absoluto, pero que, no caso de que se desarrolle, xa ten firmado por convenio que trasladará esa auga ao Xalo. E aí é no que nos enmarcamos. E non esquezamos que, máis alá das alegacións, este tipo de proxectos desenvólvense de acordo a unha normativa urbanística e medioambiental. Se cumpren coa normativa, por moito que se alega ou deixe de alegar, poden seguir o seu curso e poden seguir adiante. Despois tamén hai outras moitas cuestións, tamén é a propia iniciativa privada e o propio beneficio que eles poidan sacar, que lóxicamente son libres dos seus actos, pero en principio está indo con un paso firme, ese é o escenario no que estamos agora. Se pasara calquera desgracia, pois lóxicamente pois habería que ver que se podía facer ao respecto. Desde logo, rompendo o coco e tratando de aportar propuestas e arriesgando a hora de leválas a cabo e sentándonos con quen nos teñamos que sentar para facelo, como fixemos neste caso, iso sí que me comprometo a que seguiremos facendo. Sobre as medidas de prevención contra incendios que desde o pleno de setembro de 2025 se veñen pedindo, o señor alcalde comentou que nese pleno nos seguintes que estaba de acordo e volveu a decir que é unha competencia da Xunta. O ano pasado recibiron cartas aos propietarios enviadas polo Concello de Cerceda. Estamos en marzo de 2026 e non constan cartas recibidas. Pode indicar cando se espera que se envíe ou que medidas? Vamos a ver, aquí siguen incurrindo nunha equivocación. Di, a realidade é que as cartas de aviso aos propietarios en 2025 enviounas ao Concello de Cerceda. Sí, pero eu sigo dicindo que a competencia é da Xunta de Galicia, porque nós enviámolas previa notificación do Servicio Agrario Galego. Previa notificación do SEAGA. Nós facemos o traballo. Pero nós, se non as mandamos no momento, é polo feito de que eles, a Xunta de Galicia, non nos notificou nada. Entonces, nós si estamos facendo notificacións, por exemplo, en solo de núcleo, que iso sí que é a nosa competencia, e estámoslo facendo regularmente. Sin embargo, esas franxas por fora do núcleo, que son competencia da Xunta de Galicia, sí que non podemos notificar, porque aí dependemos de que eles nos fagan o traslado do expediente e o traslado desa carta tipo, na cal é o alcalde quen firma, pero hai todo ese traballo da Xunta de Galicia por detrás. En canto a Xunta de Galicia o faga, pois nós enviarémolas. Non creo que leven o traballo moi apurado, fundamentalmente porque fai unhas 3 ou 4 semanas ainda fomos bastantes alcaldes a unha reunión na Delegación Territorial da Coruña. Ainda nos estaban planteando cal vai ser o novo sistema ao que se van a acoller para tratar de loitar contra os incendios. E nesas estamos. Nós trasladamos as notificacións cando nos chega a notificación por parte do Servicio Agrario Galego, quen é quen ten as competencias. Na nosa parte urbana, continuamente. Facemos notificacións prácticamente semanalmente. Fixámoslo así sempre. Iso é anual. Nós, na nosa parte, estamos cumplindo. Na parte que é competencia da Xunta de Galicia, estamos á espera deles. Nós a máis. En canto cheguen, actuaremos ao momento. Respecto á mellora urbanística nos centros urbanos de Cerceda e a Silva, en novembro de 2025 preguntamos polos 2 expedientes de ruína de edificios no centro urbán de Cerceda. O señor alcalde comentou que hai 2 expedientes iniciados. En xaneiro do 26 volvemos a preguntar, comentando o señor alcalde a situación de cada un deles. Según os datos, un deles ten a licencia de demolición. A pregunta é, sabe cal é a data máxima para facela efectiva que soe vir na licencia? E a segunda pregunta, sobre a outra edificación, comentou que non se notificou nada. A pregunta é, pode indicar cando se van exixir o cumprimento da normativa? Bien, sobre a segunda pregunta, está notificado, requirido, fai uns días, ademais. Está notificado nese segundo caso. Sobre a primeira, fixenlle a consulta, neste caso, ao Servicio de Urbanismo, e din que o prazo de iniciación das obras non pode exceder os 6 meses e a determinación non pode exceder de 3 anos desde a data do outorgamento. Mais no apartado 4 do mesmo artigo indica que a caducidade da licencia será declarada pola Administración Municipal tras a audiencia do interesado, que neste caso non está caducada, polo tanto está vixente, pode caducarse, pero non se caducou. O propietario novo está subrogado, basicamente por unha cuestión de función,
e o seguinte paso sería entrar con multas coercitivas, algo que é vontade nosa, pero que seguramente non descartemos facer. Dentro da función de control do Pleno, a Xunta de Goberno Local pode informar ao Pleno sobre os acordos adoptados nas Xuntas de Goberno Local de xaneiro e febreiro de 2026? Ben, padrón de Bos Días Escola de novembro a decembro, padrón da Escola Infantil de xaneiro, padrón do Servicio de Axuda no Fogar de decembro, padrón de actividades de decembro, padrón da piscina de novembro, aprobación de acometidas e altas en saneamento, prazo público da excursión a Ribadeo, padrón da Escola Infantil Municipal, en febreiro, contrato menor de utensilios e materiais da área de servicios, contrato menor de materiais para obras, contrato menor de produtos para tratamento de zonas verdes, aprobación bases de bolsa de emprego, padrón de Servicio de Axuda no Fogar de xaneiro, inscricións de animais perigosos de compañía, contrato menor de reparación de sistema de auga quente sanitaria e vaso de piscina. Unha consulta sobre contrato menor de patrocinio. Para nós, os patrocinios son incumprimentos de lei de contratos do sector público, con advertencias da intervención e Secretaría Xeral en anteriores ocasións e por parte desta oposición. En relación ao contrato menor que ven na relación de decretos dados de conta no presente pleno, titulado Decreto Adxudicación Contrato Menor Privado de Patrocinio da Segunda San Silvestre do Concello de Cerceda. Pode informar ao pleno se o contrato menor dispón de informe de intervención e Secretaría Xeral favorables? Ben, e nese planteamento de que os contratos menores de patrocinio son ilegais, ou non sei cal é a expresión exacta que usa, son incumprimentos da lei, non é certo. A máis isto xa xo expliquei noutra ocasión que houve un rogo ou unha pregunta moi semellante. Non é certo. A Lei 34/1988, Xeral de Publicidade, recolle este tipo de contratos. Que é o que os leva a vostedes a equivocación? Pois explícollo facilmente. Unha factura no seu día que se fixera dun patrocinio sobre o Rally de Coruña, que o digo así de claro, que non se dera tramitado, entonces pagamos como factura un evento, como se fose un patrocinio, sin contrato. Se houbera contrato sería legal, pero fíxose naquel momento sin contrato. E xo expliquei máis veces, os contratos de patrocinio son plenamente legales. Neste caso que di, mire, o 3 de decembro había un informe desfavorable, que era por unha equivalencia que el entendía, neste caso o secretario, que no expediente non se justificaba suficientemente un patrocinio de 7.000 euros para a contraprestación que se especificaba, non? E decía, al margen del cumplimiento de los requisitos y de los límites propios del contrato menor, valor estimado inferior a 15.000 euros y su duración no superior al año, el criterio que debe tenerse en cuenta para examinar la conformidad a derecho de este contrato, que como se ha dicho, tiene carácter oneroso, bilateral y conmutativo, lo que exige la existencia de obligaciones sinalagmáticas, muy bo léxico, es el de las existencias de una equivalencia entre la prestación de patrocinio y el precio del contrato. A este respecto, a juicio de esta Secretaría Xeral, en la memoria presentada por el contratista en fecha 3 de diciembre, no se acredita suficientemente la equivalencia con la prestación municipal, consistente en el abono de un precio de 7.000 euros, por lo que se emite informe desfavorable a la contratación del patrocinio con base a tal propuesta. En resposta a isto, chega o 18 de decembro unha documentación subsanada que era acorde á lei e entonces foi cando se lle dou para diante ao expediente. Pero o patrocinio por factura non é legal, pero por contrato é legal. É máis, é como os técnicos habilitados para o caso, que supoño que son os que máis saben deso, me instan a min a facelo. De non ser así, pois estarán incurrindo nun erro bastante lamentable, pero é legal e está habilitado pola lei. E despois, polo demais, decir que seguiremos apostando por ese contrato de patrocinio cunha San Silvestre que neste segundo ano ainda tivo máis seguimento e máis éxitos, que se suma a eses novos eventos que estamos impulsando no Concello nos últimos anos. Podemos falar de Vía Verde, podemos falar de Poseidón, que non é propio, pero si é algo que apoiamos moito e, pois, si podo anticipar iso, que nós seguiremos axudando en todo o posible, e sempre que os técnicos, como é o caso, nos indiquen que o modo correcto de facelo é o contrato de patrocinio, seguiremos apostando por el. Se
por terceira vez non quedou claro do rally, fora da sesión non teño problema en volverlo a explicar, para evitar perder sempre o tempo con esta cuestión. A seguinte pregunta é unha consulta sobre contratos menores recurrentes anuais. Hai varios decretos que adxudican contratos menores de servicios que se repiten cada ano, polo que son planificables e deberían ser obxecto de contrato maior. Un deles é o decreto polo que se adxudica o contrato menor para o control da lexionela no parque acuático, o seguinte, a adxudicación do contrato menor para a revisión do sistema de calefacción mecanizada da Biblioteca Municipal, decreto de adxudicación para o soporte técnico do Departamento de Comunicación, control mensual da auga na piscina da Silva e o Parque Acuático de Cerceda, neste caso para a tempada 2026, e a adxudicación do contrato menor para a recollida de plástico agrícola no 2026. Pode informar ao Pleno se estes 5 servicios tamén teñen informe favorable de intervención e Secretaría Xeral? Son favorables, con observacións, pero son favorables. É certo que meterlle tracto sucesivo a este tipo de contratos, dados os precios dos que estamos falando, e dada a carga de traballo do funcionariado municipal, pois sería moi complicado, non? Estamos falando, por exemplo, nun caso no que ten coa Biblioteca Municipal de Cerceda dun contrato de 240 euros. E despois hai unha casuística moi particular que tampouco teño problema en señalarlle, que é que cando fala da recollida do plástico agrícola, eso, como ao final pois traballará tamén nun prego dos residuos sólidos urbanos e da recollida do lixo, aí se integrará esa parte, que foi un engadido que no seu día propuxo Suso Rama, concelleiro de Medio Ambiente, e que se anexou ao traballo que se ven facendo por parte da recollida do lixo, pero que está por fora do contrato matriz e seguramente no futuro se incluirá aí. Pero eu insisto, os informes foron favorables, con esa observación, pero favorables. Nos decretos dados de conta no presente pleno aparece un que titúlase Tramitación de decretos, un número de TEDAC, acuerdo inicio, acuerdos de inicio. Pode informar ao pleno do alcance do decreto? Unha multa do tráfico. Dun particular, Sobre o servicio de mantemento eléctrico temporal que aparece nun decreto titulado Decreto de Adxudicación Contrato Menor para o Servicio de Mantemento Eléctrico Temporal, nun pleno anterior xa fixemos mención a elevada cantidade de averías no alumeado público que parece que hai só 2 días de servicio á semana. A imaxe vese resentida. As preguntas son se pode informar ao pleno do prazo de duración do servicio ao que fai referencia este decreto de mantemento eléctrico temporal, dispón o servicio de informes favorables, cantos días de servicio á semana contempla o contrato menor e cales foron os importes de licitación e os importes dos ofertantes. Ben, os inicios foron difíciles, pero avarías sempre houbo. E a imaxe tamén teño que decir que nos últimos meses mellorou. Pode informar ao pleno do prazo de duración de contrato, o inicial, 4 meses. Dispón o servicio de informes favorables de intervención á Secretaría Xeral. Non hai ningún tipo de informe, o cal implica favorable sempre. Cantos días de servicio á semana contempla o contrato menor? 2, 3 en función das averías e despois unha disponibilidade por urxencia ante calquera casuística que se produza. As urxencias e os avisos. Cales foron os importes de licitación e os importes dos ofertantes? 2.600 euros IBE ao mes e o ofertante houve un. Ao tratarse dun contrato menor, houve un ofertante cun prezo axeitado ao mercado. Que tempo podo decir que estaremos con isto? Pois fundamentalmente, seguramente, ata que se impulse a ESE, a empresa de servizos eléctricos. Non sei se será neste mandato, iso non o podo garantizar, pero iso acarreará que veña unha empresa que se faga cargo da factura eléctrica, ao facerse cargo da factura eléctrica por un tanto ao ano que lle aporta ao Concello, lóxicamente, o que lles interesa é instalar rápido a iluminación de LED para poder recoller ese aforro, e iso leva aparellado tamén un mantemento que terían que aportar. Mentras esa situación non este sobre a mesa, mentras esa ESE non este impulsada,
ese compromiso, ademais, que seguramente vinculará ao Concello durante unha década ou máis, vamos a tratar de seguir cun servicio moi parecido a este, ou ben incluso, ao mellor, no caso de que nalgúna das bolsas de traballo haxa algunha persoa que poida acreditar a súa vinculación co traballo de electricista, pois tamén se pode buscar unha solución por esa banda. En relación á relación de facturas 2026/1, cal foi o importe da relación de facturas? Se houbo reparos da intervención, cal foi o importe con reparos suspensivos e cales foron as actuacións que os orixinaron? Vamos a ver, as actuacións, como pode comprender, se as teño que ler todas, leoas. Para isto é unha lista de facturas, unha de Telefónica Servicios Móviles, outra de auga natural, desa que temos aí de Cerlis Vending. Ambientador, unha plataforma de suscritor Cosital pos habilitados nacionales. Gasóleo, transporte de residuos, correos, transporte de residuos sólidos urbanos, recollida mensual da fracción orgánica de residuos urbanos, Telefónica, persoal para a xestión do punto limpo municipal, recollida mensual dos residuos voluminosos na urbanización do Xalo, mes actual, basicamente porque aí fanse máis recollidas que no resto do Concello, a nivel de voluminosos, recollida de residuos con carga traseira, renovación do dominio Cerceda Sostenible, Codesal Servicios, o traballo de mantenimento na Vía Verde, que lle presta este mismo servicio a todos os concellos que teñen vinculación coa Vía Verde, aos 5, R-Cable e Telecomunicaciones, publicidade nun calendario, gasóleo, e a Voz de Galicia, os xornais que se compran na gasolinera, gasóleo, recollida de residuos selectiva, aluguer de carroza para a cabalgata dos Reis Magos, unha axenda personalizada, diseño e maquetación, serigrafiada co Concello de Cerceda, Telefónica Servicios Móviles, gasolinera, unha base de datos para a Secretaría, gasóleo, actuación do dúo Ciclón o sábado 5 de xullo do 25, actuación musical de la misión no Cochiño, Telefónica Servicios Móviles, Telefónica, e renovación do dominio cerceda.es, gasóleo, Telefónica, representación e defensa do Concello de Cerceda, correos, e Escola Infantil de Cerceda, en decembro e en xaneiro, que nese momento estaba sacando novo contrato, suscripción de revista de estudios locales CUNAL, e a estancia, manutención e custodia de animais en centro de acollida de cans. É unha suma total que veñen sendo 170.086,13 euros. As preguntas eran cal é o importe da relación de facturas e cal é o importe con reparos. Esa se quedaron sin contestar. O importe da relación de facturas son 338.574,24. E o importe con reparos son 170.086,13 euros. O sea, aproximadamente o 50%. Un pouco na liña do que xa explicaba a última vez que me preguntaron. En relación ao decreto contrato menor para a reparación menores e acondicionamento de beiras rúas urbanas, agradecelles que se avance nesta materia, tantas veces reclamadas por esta oposición, tantas veces prometida polo señor alcalde. A petición é que a ver se consigue que este rematada antes das festas. Despois temos o decreto de adxudicación para suministro de aglomerado para arranxo de fochancas. As preguntas son cales foron os importes de licitación, adxudicación dos ofertantes, cal é o prazo de execución previsto, que rúas contemplan no alcance do contrato menor da reparación de fochancas. Ben, este tipo de traballos nunca empezan nin rematan. Son continuos. Xo teño explicado nalgúnha ocasión. Reparacións houbo, hai e haberá. Igual que baches que se abren nas carreteras ou baldosas que rompen,
houbo, hai e haberá. Polo tanto, podo anticipar e prometer que é un traballo que será sempre continuo, habilitándonos ou ben con medios propios ou outras veces con un soporte de fora. E máis, estou seguro que antes de min xa pasaba e pasará despois. Eso, ao final, é cuestión do día a día, denominador común en calquera sitio, independentemente da xestión. Cales foron os importes de licitación e adxudicación e dos outros dous ofertantes? Houve un ofertante no tema das beiras rúas. 14.900 máis IBE. Ato importe en mantemento de contrato menor. E no do aglomerado tamén, o suministrador que mellor funciona, 4.235 euros de aglomerado, que se poñerá con medios propios, ao final. Cal é o precio de execución, o prazo de execución previsto? No das beiras rúas, continuo, desde logo, mentras dure ese diñeiro asociado ao contrato, no das fochancas dependerá do persoal municipal. Agora están con esta cuestión fundamentalmente porque houve un deterioro importante derivado das inclemencias meteorolóxicas de todos estes meses nos cales non se podería traballar, pero no das fochancas dependerá do personal municipal. Que rúas contemplan no alcance do contrato menor? Pois miren, canto a beiras rúas, traballo externo de apoio en zonas do casco urbano de Cerceda, para complementar o traballo que se ven facendo de modo máis habitual polo propio personal. E despois, en canto ás fochancas, é un suministro por todo o Concello en función das necesidades mentres dure. Unha pregunta. En setembro do 2024 o señor alcalde facilitou á oposición copia das providencias da alcaldía para o inicio da elaboración de varios pregos. Escolas deportivas e xestión de biomasa xa os vimos adxudicados e queríamos preguntar como están os pregos de explotación e mantemento da EDAR de Cobeláns e a recollida e transporte de residuos sólido urbano. Ben, en canto a EDAR de Cobeláns, aí seguramente se inclúa no ciclo integral da auga. Polo tanto, é un proceso complexo que implicaría que seguramente o próximo contrato, esa é a nosa idea, incluya abastecemento, saneamento e as propias depuradoras todo xunto. Polo tanto, ten un nivel de complexidade, como antes decía, importante e non cabe pensar posiblemente que se dea impulsado durante este mandato. Se é posible, farémolo, pero non vai ser fácil. A vida conta do que antes decía, non? Da carga de traballo con estes temas. E despois, con respecto á recollida e ao transporte dos residuos sólidos urbanos, estamos aí pechando o convenio con Ecoembes. A partir de ver en que condicións pechamos o convenio con Ecoembes, podes empezar a estudar o tema dos pregos. Pero, insisto, neste caso, quizás incluso máis difícil que saia adiante no presente mandato. Pero será o antes que nós poidamos, evidentemente. Pois nada máis, agradecerlle moitísimo os rogos e as preguntas. Eu non quixera despedir este pleno sen dedicarlle unhas palabras a Raúl, o noso secretario municipal, que é tímido e seguramente non quería, pero é moi posible que esta sexa a última sesión na cal nos acompañe, vai a ir para outro destino, ademais como secretario de pleno, as malas linguas din que é un retiro dourado, supoño que ali terán a videoacta, que sempre é un axuda importante, e nada, agradecerche moito todo aprendido contigo estes anos e desexarche o mellor. Vale, que creo que ademais é algo atribuíble a todos os que estamos aquí presentes. Moi ben, pois sin máis, levantamos a sesión. Boa noite a todas e a todos. Me aplaudían a mí.